Boiro acolleu a presentación dun proxecto emprendedor que aposta pola recuperación da oliveira autóctona galega e pola produción de aceite de oliva virxe extra de alta gama. A iniciativa Olea Atlántica busca situar Galicia no mapa dos AOV Premium. O Centro La Barbanza do Concello de Boiro foi o escenario escollido para dar a coñecer Olea Atlántica, un proxecto liderado polo emprendedor Gonzalo García e incubado no viveiro de empresas municipal. É un rapaz xoven que emprendeu o que é o cultivo da aceituna aquí na parroquia de Runs, aproveitando a reparcelación parcelaria que se fixo fai anos, plantou olivos con características de galegas. A iniciativa basease en investigacións do CSIC, que identificaron máis dunha ducia de variedades de oliveiras propias de Galicia. Olea Atlántica céntrase na recuperación deste patrimonio agrícola case esquecido, empregando variedades como a brava galega e a mansa galega. O resultado é este, un aceite premium dun valor altísimo de calidade e que empezou agora a comercializar. O resultado é un aceite de oliva virxe extra cun perfil diferencial. Aroma herbáceo e floral, notas doces e un retrogusto intenso que o distingue de outros aceites producidos noutras rexións de España. As características diferenciais de Olea Atlántica son unha produción limitada, unha colleita en verde temperá, que lle aporta moitos máis polifenoles e antioxidantes que son tan beneficiosos para a saúde, e ao carácter diferencial do clima atlántico, que é o que fai do este produto tan especial. Ademais da calidade gourmet, o proxecto aposta por un modelo de produción artesanal e respetuoso co medio ambiente, cunha baixa pegada de carbono e un produto de proximidade. As cualidades organoléticas son extraordinarias. Estamos falando de que para que sexa aceite virxe extra ten que dar un 0,8% de acidez como moito, e o noso dou un 0,13%. O sea que é un aceite de calidad extraordinaria. Durante a presentación organizouse tamén un obradoiro gastronómico dirixido polo cociñeiro Alberto Carou, no que o aceite foi o protagonista de diferentes elaboracións, tanto salgadas como doces, para mostrar a súa versatilidade na cociña. Lonxe de facer unhas elaboracións e embadurnar con aceite por riba, que quixo enfocalo máis ben como un taller. Entonces vamos a introducir o aceite no método na técnica de cocción en sí. Van facer unhas emulsións, unhas salsas co aceite de Gonzalo, para ver un pouco as posibilidades que ten, máis que chegar e botar aceite por riba dos produtos en sí, non? Con esta iniciativa, Olea Atlántica aspira a recuperar unha tradición agrícola e abrir un novo camiño para o aceite de oliva galego nos mercados gourmet.